Buscamos palabras. Tellados. Destrozados. Tellados. Tellados. Cansados. Cansados. O que pasa é que cansados en galego tamén significa cansos. Tamén rimaría cansos. Mais. Quedamos. Quedamos. Destrozados. Destrozados, xa o dixeron por aí. Matados. Matados. Preocupados. Asesinados. Asasinados. Cuidados. Coidados. Decepcionados. Decepcionados. Dilla o lume non, queda o bosque tristón. Dillo lume non me rompas o corazón. Dilla lume non, eu púxeme uns pantalóns marróns. Dillo o lume non, o monte quedará feito un tostón. Dillo lume non quedará como carbón. Dillo lume non, as nosas mans quedan marróns. Dillo o lume non, ver o monte negro é unha decepción. Dillo lume non, queimar as árbores é unha contaminación. Dilla lume non rompas o seu corazón. Dillo lume non o noso corazón poñerase tristón. Dillo lume non, porque vai matar todos os liróns. Dillo ao lume non, quedará o monte marrón. Dillo o lume non, apaga o lume e daranche un xamón. Dillo lume non, senón o monte queda como un tizón. Dillo lume non, queimar o monte é unha decepción. Dillo lume non, ver queimada a natureza toe no corazón. Dillo lume non, para que non quede carbón. Dillo lume non traballa e daranche un xamón. Dillo lume non, o monte queda como carbón. Dillo lume non, ver o bosque negro é un follón.